Señoría, temos un acordo, sí. Un acordo que creo que é razonable asinar. A nosa opinión é que sí. Por qué? Porque é a primeira vez que va a asinar ese acordo a distribución e a industria simultáneamente. Vaya rematando. Coas cooperativas e cos gandeiros. Por qué? Porque por primeira vez se dice en ese acordo que non se pode utilizar o leite como produto reclamo. E se dice tamén que hai que concretar o orixe do leite que compramos. Se dice, señoría, que hai que establecer un contrato tipo. E se dice que o plazo de efectos de ese contrato son 10 días dende a súa asinatura.